Preséntase a Americana Pontón, está para as autonómicas, entón non conta. Claro. Si, sí, voto en falta, pero... Non te parece... Tampouco creo que sexa o máis importante. A ver, que debería haber algunha muller, sí, pero creo que o máis importante é o que pensan. E se é unha muller que vai a defender as mesmas cousas que defende Abascal, pois non me interesa. Podes irse por aí como él, a verdad. Vale. Prefiro un home que defenda a miña clase, a clase traballadora, e non a unha muller que defenda os intereses dos poderosos. Bueno, eso é atractivo, que sei. As mulleres agora sabes que valemos moitísimo. Había moitas, pero non se presentaron. Non van de primeiro, van, de van bueno, polo lado. É que, vostede debería, se imaginaría ser unha presidenta do goberno. Hombre, logo mira cantas hai por aí por fora, por toda a Europa, e xente, ben puesta. Mas mira que mandan, que mellor cos homes. Por suposto que sí, lo que pasa que el patriarcado no deja. Por lo de siempre, porque aquí estamos en un sistema patriarcal. No, nunca van a valorar a una mujer como a un hombre, digan lo que digan. Sí, pero es movimiento pacifista y en verdad no sigue reinando el capital, y con el capital no vamos a ningún lado. Nunca estaría de máis que se presentara unha muller, sempre cando teña boas intencións de facelo ben. E non me importa que sea home ou muller, é mi diferente. Solo quero que se fagan as cousas que hai que facer. Que non se roube, que se genere traballo, bueno, o que queremos todos, vamos.